recorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémola. Mirade! Oh, hai un libro dentro do niño. Merliño, podes baixalo co corno. Claro que sí. Oh. Que pasa, non podes baixalo? Oh, non sei que pasa. Non me funciona o corno. Iso é un problema moi serio. Temoslle que buscar unha solución. Vayamos ao fallado da nave. Teño guardados ali os meus libros de menciña fantastícola. Bah, levo xa 10 libros mirados e non dou atopado nada. Eu tampouco. Recoiro co pó de estrelas. Como non poides volver a usar o corno, tenemos que abandonar a misión. Ten que haber unha solución pro meu corno. Ei, aquí acabo de atopar neste libro unhas receitas para sanar cornos máxicos. A ver, déixame ver. Tomar todas as mañas durante unha semana 1 litro de infusión de toxo. Que noxo! Eu non penso tomar iso unha semana inteira. Ei, aquí hai outra. Di que tes que tomar 3 veces ao día durante 10 días unha sopa de ortiga con ourizos de castañas. Ainda peor. Iso tomei no de pequeno e sentoume moi mal. Pois vas apañado. Agardade, encontrei outra. Tes que tomar todas as noites un remexido feito co caldo de cocer a resina do piñeiro máis media dúcia de ovos con pemento picante. Menos mal que non teño corno. Se chego a ter que tomar esas cousas... Sinto moito polo corno, pero non vou tomar iso. Espera, aquí hai unha que penso que che pode gustar. Despois de cada comida tes que tomar 3 filloas con mel durante unha semana. Ai, como me doi o corno. Déixate de larias, fioncho, que ti non tes corno. Recoiro co pó de estrelas, case vos engano. Esta receita sí que me gusta. Comezarei hoxe mesmo a sanar o corno. Se non me engano xa deberás ter o corno curado. Despois de comer unha semana filloas con mel... Non sei eu. Mellor sigo outra semaniña co tratamento. Dixo nada. Fainos fallo o corno para rescatar aquel libro do niño. A ver, Merliño, fai unha proba, prende o corno. Que ben, Merliño. Xa volve a funcionar a ferramenta máis importante da nave. Título: Frederick. Autor e ilustracións: Leo Lioni. Traducción ao galego: Xosé González Oli. Editorial: Calandraca. Rodeando o prado onde as vacas pacían e os cabalos trotaban, había un valado de pedra. En ese valado vivía unha paroleira familia de ratiños campestres. Pero os granxeiros marcharan, deixando abandonada a corte e a adega baldeira. E cando se achegaba o inverno,
os ratiños puxéronse a xuntar millo e noces e trigo e palla. Traballaban todos día e noite, todos menos un, Frederick. E ti por que non traballas? Preguntabanlle a Frederick. Eu traballo, respondía el. Estou apañando raios de sol para cando cheguen os días fríos do inverno. E cando vían a Frederick ali sentado, ollando para o prado, preguntábanlle: E agora, Frederick? E el simplemente respondía: Recollo cores para cando cheguen os días grises do inverno. E unha vez viron a Frederick que parecía estar medio adurmiñado e preguntáronlle: Estás soñando, Frederick? E el respondeu: Non, estou xuntando palabras, porque o inverno é moi longo e pode ser que nos quedemos sin nada que contar. Ao principio tiñan comida dabondo e pasaban o tempo contando historias de raposos parvos e de gatos estúpidos. Pero pouco a pouco foron comendo todas as noces, acabouse o millo e o trigo era só un recordo. Ía moito frío e xa non lles prestaba falar. Entón, recordaron aquelo que dixera Frederick sobre as cores, os raios de sol e as palabras, e preguntáronlle: E que hai de todo canto recolliches, Frederick? Pechade os ollos, díxolles Frederick. Agora mesmo vouvos enviar os raios de sol, díxolles mentras gabeaba un penedo. E mentras Frederick lles falaba do sol, os ratiños tiñan a sensación de que estaban sentindo a súa caloriña. E que hai das cores, Frederick? Preguntaron ansiosos os ratiños. Pechade outra volta os ollos. E comezou a falarlle das vermellas mapoulas, dos verdes campos e do amarelo dos trigos. E os ratiños tiñan a sensación de que todas aquelas cores estaban pintadas na súa cabeza. E cando Frederick rematou de falar, todos aplaudiron encantados e dixéronlle: Frederick, pero ti, Frederick, ti eres un poeta, home. Menos mal que apareceu a receita das filloas con mel. E esa receita non vale para outras enfermidades, porque se me está poñendo este dedo... Tío, eu dedo hecho dar a ti que tes máis conto. Veña, fioncho, ponte-me a traballar. Un libro é o teu amigo, sempre quere xogar contigo. Un libro é o teu amigo, sempre quere xogar contigo. Un libro é fácil viaxar nun foguete polo espazo estelar. Podo ser unha princesa e vivir dentro dun artesán. Un libro é o teu amigo, sempre quere xogar contigo. Un libro é o teu amigo, sempre quere xogar contigo. Podo pelexar cun dragón e ao vencelo ser un campión.